Un triunfo, un empate e dúas vitorias como balance dunha nova xornada na primeira Futgal. O Unión mantén o ritmo e está nos primeiros postos do grupo 5, situación contraria á que vive o Esteirana no 2, que se afunde no último lugar. A 22ª xornada da primeira Futgal deixou resultados de todas as cores para os equipos da comarca enmarcados nos grupos 2 e 5. A intensidade e a emoción marcaron os duelos nos que se conseguiron unha vitoria, un empate e dúas derrotas. O Unión mantese como un dos equipos máis en forma do grupo 5, logo de acumular 6 triunfos seguidos. Os de Asado regresaron ao Municipal de Vilas, onde se mediron o Arcade, rival que lles tomara a medida na primeira volta. Pero nesta ocasión os vermellos ían sobre aviso e non deixaron escapar os 3 puntos. Dominaron o xogo na primeira metade, pero o balón non quería entrar, ata que xusto antes de enfilar os vestiarios no descanso, Ismael Cerqueiras non perdou para facer o 1-0 no 45+2. A segunda metade arrancou ben para os rianxeiros, que duplicaron a súa vantaxe co 2-0, obra de Sergio Nieto no 50. Os locais aguantaron os envites rivais para manter o mando e conseguir o seu sexto triunfo seguido. O Unión mantese terceiro a 2 puntos do segundo e a 3 do liderado. O Abanqueiro conseguiu puntuar para colocarse do 10º e ter un colchón de 10 puntos co descenso directo. Os da Charca viviron un duelo moi igualado co 10º clasificado, o Marcón. Os locais foron os encargados de desequilibrar o balanza no minuto 22, grazas ao gol de Brais Outeiral, pero o Marcón reaccionou a este tanto e pasada a media hora de xogo puxo 1-1. Nin Abanqueiro nin Marcón foron quen de traspasar a portería rival por segunda vez, iso que os visitantes quedáronse cun home menos no minuto 72 pola expulsión de Anxo Braña. O Valiño foise de baleiro esta fin de semana na súa visita ao Sporting Estrada. Os anfitrións arrancaron con forza e adiantaronse no minuto 18, pero os crucenses reaccionaron rápido e no 21 igualaron a contenda logo do tanto de Juan Tomé. E antes de cumprirse a media hora de xogo, o Valiño deu a volta ao marcador coa diana de Álvaro García, 1-2 co que se chegou ao descanso. Pero todo mudou na segunda metade. O Estrada aproveitou as súas ocasións e algún despiste do Valiño para poñerse novamente por diante. Igualaron o marcador no 68 e só 2 minutos despois mandaban por 3-2, e no 79 deronlle a puntilla co definitivo 4-2. Derrota do Valiño, que é 15º e ten 4 puntos de marxe co descenso directo. E no grupo 2 a Esteirana afástase da permanencia. Os muradáns visitaron o feudo do segundo clasificado e non puido conseguir levarse ningún punto. O Muxía adiantouse no minuto 18, pero prácticamente na seguinte xogada Pablo Fernández fixo empate, 1-1 que se mantivo ata o descanso. Os locais saltaron ao verde do Municipal da Arliña coas ideas claras e asolaron a portería da Esteirana, batendo a no 47 para adiantarse por segunda ocasión no marcador. Aos 10 minutos, o Muxía mandaba por 3-1 e no 74 fixo o definitivo 4-1. A Esteirana mantense última do grupo e a permanencia afástase ata os 9 puntos.